Que pasaba? Pasa. Hoxe non sei se meterme co peinado de trixo ou co Pasa que deste. Bueno, Dios mío, querido. Bueno, continuamos logo facendo a frase. Sí. Vale, Como vale, ten que estupendo. estar ese peluquero, ¡Hombre! Ese peluquero ten que estar para un psiquiátrico. ¿Cómo andamos? Boas noites. ¿Qué tal? Como sempre. Como siempre. Bueno, pois, vou dicir unha cousa. Oxe, ten mala cara. Nunca tuve un millor. Bueno, xa. Refiérme que ten usted cara de cansado. Si é que estou algo cansado. Non dorme ben, ou? Durmo. E lá usted cantas horas dorme ao día? A ver. Eu, 2 ou 3. Dios mío, solo dorme 2 horas. Dormir 2 horas por día é malísimo, pásalo, hai que dormir máis, porque despois... A ver, por o día durmo 2 ou 3. Depois por a noite durmo 8 ou 9, que eu soñe moito de dormir, entende? Bueno, home. Xa estamos cos tonterías. Mire. Xa estamos cos tonterías. Na cama é onde mellor se está, que Xa, si? Non pensedes mal que non estou falando do fliqui-fliqui. Digo de dormir. A cama é o mellor que hai para dormir. Xa, Xo xa, di xa. a canción. Que canción? Ah, amigo. Está usted en plena forma, caramba, Parece un rockero últimamente, solo fai bailar, ya, Bueno, aquí vamos, a ver, a que viña hoxe? Dígame, que lle pode axudar? Quero que me dé a baixa. A baixa? A baixa? Pero que baixa lle vou dar que está usted jubilado? Que baixa lle vou dar? Precisamente porque estou jubilado, é generosa, meteuselle na cabeza e colleu unha viaxe desas do Inserso. Ah, do Inserso. Inserso. Ah, pois alégrome que vayan a unha viaxe do Inserso. Xa verá que ven, Xa alégrome. para rachar. Alegrarás usted, pero a mí non me fai gracia ninguna, entende? Eu non quero ir de ninguna maneira, pero ela meteuse na cabeza, usted xa sabe como é. Sí. Generosa metese unha idea na cabeza, dame nos traballos sacarlle a cabeza que a idea. Xa. Dios mío, querido. Bueno, me van. Non hai maneira con ela. Eso é certo. Eso é certo, conozo ben. Pero digo, é que onde van a viaxe, onde van? Que van Canarias, Benidorm, Costa do Sol, Marbella? Bueno, carallo. Onde van? Bueno. Quero ir tomar as augas, entende? Eu non bebín auga nin candera, neno. E agora quere ir a un balneario, pero quere que vaya eu con ela tamén. Ostras, por moi, oi, o balneario é maravilloso, verdad que si un balneario se pasa luego, un millor cae un balneario. Eso é bandera de todo o balneario. Pero que me está contando? Dios. Se aí están todos carallaos, están reumáticos, teñen artrosis. Vou ainda collo unha traquiquinosis ou unha parvovirosis ou calquera cousa. Home, que me está a contar? Pero que dígame, que di non sea animal, home. Vamos a ver, Lizardo. Nun balneario, evidentemente, hai xente que ten reuma, que ten artrosis. Que ten que, home, aí están todos carallaos. Ese é peor que o drogazo farajullas, home. Será animal, home, que non. A ver, a xente non enferma por ir ao balneario. A xente vai ao balneario para curarse. Ali curan, home, non diga tonterías, Lizardo. Eso non digo usted. Veña. Déixese de lerias. A ver, vai-me dar a baixa ou non? Que non, home, como lle vou dar unha baixa? Non lle vou dar baixa ninguna, que baixa quere que lle dea. Veña, deixe de pandeiradas. Pois se me dá a baixa, voume. Que? Pa onde vai? Marcho, que fago aquí? Non me dá a baixa que estou pintando aquí, amor, non? Se quere marchar, marche. Pero primeiro hai que pagar a consulta. Anda carallo, quere cobrar, pero se nin siquiera me consultou. Ostra, pero usted ven aquí e faime perder a min o meu tempo. E o meu tempo vale cartos, que eu non estou posto polo ayuntamiento, entende? Tempo del vale Claro. cartos, o meu non vale nada. Bueno, claro. E canto me vai cobrar logo? Consulta normal, 100 euros. 100 Non é euros, tanto. pero a ver, 100 euros é moito, a ver. Eu sou o mellor cliente que ten, fájame un Sí. aprecio, non me pode cobrar só 80. Mire, vou dicir unha cousa. Se lle cobro 80, eu perdo cartos cobrando 80 euros, entende? Non pode. Perde carto, non perde nada, home. Perdo. Tiña un detalle comigo, usted ben sabe que a miña pensión é pequeniña, que eu coticei pola agraria. Xa. Levo 10 anos coa mesma roupa, eu non son como Jalloso que cada viernes ten un traxe, entende? Bueno, Teña bueno. un detalle, coño. Veña, vale. Solo hoxe. 80 euros. Pero solo hoxe, Solo hoxe para que vexa que teño un detalle, veña. Bueno, 80 euros. 80 euros xa ten outra traza. Bueno, pois 80 euros, veña. Pero voulle dicir unha cousa. Non lle vou pagar. Como? Como lle vou pagar se non fixo nada? Quere cobrar por non facer nada. Pero vos por devor normales. Pero este é un cachón de hombre, vamos a ver. Pero pa que carajo me está regateando? Se ao final non me vai pagar a consulta, que me está tomando pelo. Bueno, pero mira unha cousa. A ver, non se poña así. Mire-o polo lado bo. Que lado vou? A ver, así perdeu menos. Non é o mesmo perder 100 euros co 80, cara. Inda lle estou forrando 20 euros. Inda lle estou forrando 20 euros. Inda me debería dar as gracias. Marcho que teño o rapaz esperando que me trouxe el. Pero así... Bo fin de semana. Veña, Xa me jodeu outra vez, hombre. Pero será posible con fulano este...
Moi ben, Lisardo. Doutor, é o que hai.